Bo día, moitas grazas pola charla e por animarnos a pensar e a debatir. Dúas preguntiñas. A primeira, a consideración moral dos animais, entendo que de nós, como seres animais humanos cara a eles, porque clásicamente, non sei se eles son depositarios de dereitos e deberes respecto a nós, como se daría esa reciprocidade. E a segunda, e que a mí me parece que además importante cando debatimos este tema, como entendemos o sistema de opresión que sufre toda a natureza, humana e non humana, cal é ese sistema e como incidimos sobre él. Si está claro que vivimos pues, unha explotación non solamente de os animais non humanos, tamén dos animais humanos, o veíamos onte na charla da noite, e a mí me falta como ese marco máis xeral, me parece que facía certa crítica ou certo distanciamento de algunhas posturas do ecoloxismo para como denominamos que o que nos está arrebatando bueno, o que temos de seres vivos para que sacar lucro, quen o saca, por que o saca e, digamos, con marco político no cal encardinaríamos estes debates a respecto dos animais non humanos, que eu penso que hai un continuo, un debate respecto aos animais humanos. Vale, moi ben, pois moitas grazas por esas dúas excelentes cuestións. Entón, comezando coa primeira, realmente, malia que ás veces se fala da necesidade dunha reciprocidade en termos de dereitos e de deberes, habería un par de apuntamentos que facer aí. O primeiro é que se estamos a falar no ámbito da filosofía moral, probablemente cando se fala de deberes está a falar, ou cando se fala de dereitos, estáse moitas veces a falar en termos de certas teorías concretas. Hai certas teorías que aceptan a existencia de dereitos morais, outras teorías non necesariamente aceptan a existencia de dereitos morais, e aquí na presentación eu evitei entrar nesas cuestións. Hai múltiples focaxes que podemos ter cara a consideración, podemos ter focaxes de tipo consecuencialista, deontolóxico, do tipo das éticas do carácter, da virtude, do cuidado dentro delas, en fin, múltiples opcións temos aí. E o que me interesaría indicar é que estes argumentos serían transversais a todos eles. Independentemente de cal sexa a nosa posición ao respecto, os argumentos vanse facer valer. Se do que estamos a falar é de dereitos no ámbito legal, os dereitos legais son os dereitos simplemente que as instancias legisladoras acordan conferir a alguén, e entón aí do que se trataría sería de, pois, por parte dos sectores sociais concienciados con necesidade de dar protección aos animais non humanos, pular para que iso se vise reflectido de facto na legislación e tamén, por suposto, nas políticas públicas e demais. Pero non hai necesariamente unha reciprocidade, igual que non hai, por exemplo, no caso dos seres humanos, ¿no? Ninguén exixe, por exemplo, a un bebé para poder ter dereitos que ese bebé poida, a súa vez, ter obrigas, ¿no? E, como xa vimos na presentación, tampouco cabe apelar a potencialidade por diferentes motivos, non? Entón, alén disto, alén de que haxa contraexemplos, o fundamental aquí sería que, propiamente, cando nos estamos a plantexarnos como debemos axir, como debemos actuar cara aos outros individuos, parece que o feito de pensar niso en dependencia de como ese individuo vai actuar cara a min, pois xa nos insire nun marco que eu diría un marco un tanto problemático, porque parece que ten mesmo connotacións egoístas. Se eu vou respetar os demais, son a medida en que os demais me vayan a respetar a mí, non? O sea, ti estás cara a un individuo que ten certas necesidades, que ten certos intereses, entón, pois, por que non ter en consideración eses intereses, non? E creo que iso que acontece, de facto, cando falamos, polo menos, de seres humanos, na medida en que iso, como xa digo, non exiximos reciprocidade a todos eles. Entón, trataríase do mesmo, de axir do mesmo xeito con os demais animais non humanos. O sea, se merecen dereitos, se debemos recoñecer dereitos no ámbito legal ou no ámbito moral, se a posición moral que defendemos é dese tipo, non é necesario para iso que eles, a súa vez, deban tamén recoñecer dereitos aos demais. Logo, con respecto á segunda cuestión, en realidade, penso que podemos falar da existencia
de un sistema xeral de explotación, opresión e dominación dos animais non humanos. Penso que o especismo é un fenómeno complexo e é un fenómeno que ten unha dimensión propiamente moral nas actitudes que ten a xente. E que logo iso vese tamén reflectido, por suposto, no ámbito socioeconómico, na medida en que iso vai relacionado co feito de que son considerados recursos a nosa disposición, e tamén no ámbito legal, na medida en que non se lles dá unha protección legal robusta. Isto é diferente da clase de problemas, da clase de conflictos que poden darse cando estamos a falar de outras cuestións, como, por exemplo, estamos a falar das discriminacións e das formas de opresión dadas dentro do grupo humano. É perfectamente concebível pensar que os seres humanos poidesen, en algún momento, deixar atrás as distintas formas de opresión e de dominación que teñen entre sí, e que, no entanto, continuasen a telas cos demais animais non humanos. Dito isto, obviamente, claro, tamén podemos pensar por que está mal que os seres humanos se exploten uns aos outros e as outras, non? Por que está mal que se fan as cousas que se fan, non? E as razóns, en última instancia, pola que isto está mal, non van diversir das razóns polas que está mal facerlle o mesmo aos animais non humanos, non? Entón, nese sentido, sí que hai un nexo en común, non? Outra cousa é que, logo, políticamente, as mesmas solucións que sexan boas para os seres humanos teñan necesariamente que ser boas para os animais non humanos, porque ben pode ser o caso que isto non sexa así, e que políticas emancipatorias para os seres humanos poidan non ser emancipatorias para os animais non humanos, senón mesmo seren lesivas para eles, non? Entón, aí habería que facer unha análise máis polo miúdo. E, por último, con respecto a cuestión desa distinción a que fixeches relación entre, bueno, que apuntara eu, entre a consideración moral dos animais e plantexamentos como os das éticas medioambientais ou o ecoloxismo, efectivamente, de novo, pode haber puntos en común, malia que a primeira posición, o que falle considerar os individuos en tanto que seres sentintes, e a segunda, o que falle considerar, por exemplo, colectividades, non? Como poboacións, especies, ou conxuntos, como poden ser os ecosistemas, ou, ás veces, pode ter focaxes que sexan propiamente antropocéntricos, cando o interés está, por exemplo, na conservación paisaxística, non? Penso que hai casos onde pode haber unha certa confluencia, que sei, por exemplo, na loita contra a granxas industriais, a gadaría intensiva, mas pode haber tamén casos onde pode haber diversencias, non? Como pode ser, pois, por exemplo, certas formas de axudar os animais no mundo salvaxe que impliquen, por exemplo, transformacións en certos ecosistemas, ou como pode ser, por exemplo, a oposición por parte da defensa dos animais, pois, a matanzas de animais por ser considerados, pois, demasiado numerosos nunha determinada zona ou por non seren considerados propiamente nativos desa zona, etc. En fin, penso que as miñas tentativas de resposta son, digamos, unha primeira introducción ao que te veches a preguntar, pero claro, que as preguntas tamén foron moi amplas. Entón, non sei se hai algo que igual poidese afinar un pouco máis, algo que creas que... Vale. Ben, pois, moitas grazas de novo. Bo día. Moitísimas grazas pola ponencia, porque é de verdadeiro interés, de interés, como ti decías, cara ao futuro, máis que cara ao presente. No presente, eu penso que cada vez está máis visualizado o problema de maltrato animal, tamén pois, o problema de infringir un sufrimiento gratuito moitas veces aos animais. Como vida parexa a nosa, que somos animais,
conxunta no planeta, temos que establecer outro tipo de relacións con eles, pero en tanto en canto sexan inseridos por nós, é dicir, evolutivamente, teñan sido fonte de alimentación importante para a humanidade, transito a outros problemas como pues, eso que visualizábamos hoxe, as macrogranxas, totalmente bueno, pues, horribles, ¿no? de poner fin á vida dos animais para con alguna finalidade ou utilidade cara a humanidade, pues, ten que cobrar outras formas, outros modos. Eso pasa polo cambio de tendencias alimentarias, etc., ¿no? Pero a mí interésame, a mellor vou poner atención o foco en un tema pequeniño, ¿no? Que o de establecer outro tipo de relacións ás veces é por cercanía, por familiaridade, ese respecto, ese interese polo mundo animal, e esa convivencia natural cos animais ten que producirse a partir de outros beneficios, non que é a compañía ou cuidado. Entón, por sacar unha cuestión que é o tema das mascotas, eu penso que establecer esa cercanía con animais individuais pois, fan posible unha aprendizaxe e tamén unha conducta diferente, non? Non nos quedamos na teoría, digamos, pues, visualizamos ese interese mutuo, penso, e recíproco que temos para convivir no planeta. Entón, o tema das mascotas. Viven ben as nosas mascotas? Estamos tratando ben algo que podería ser utilizado como, non sei, como un aprendizaxe de cuidados e de retroalimentación mutua, porque eu penso que esas mascotas ten un efecto sanador nas persoas que as posúen, ¿no? A nivel compañía, a nivel, pues, non sei, a moitos niveis. Pensas que non hai maltrato animal ou social ou que está, digamos, que é problemático ou non este tema? Porque eu penso que é un tema que, polo menos para nosas modo de vida, non sei, non me encaixa ben. Habería, pues, quería algún comentario teu ao respecto. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Sí, en primeiro lugar, se cadra o termo mascota igual podería ser sustituído por algún outro, porque mascota parece que ten unhas connotacións así un pouco problemáticas. Entón, sí que é certo que moita xente que convive con animais pois trata estes animais de maneira agarimosa e atendendo as súas necesidades, mas hai múltiples casos onde isto non acontece así, non? Se pensamos, por exemplo, en casos como, non sei, cadelos ou gatos, hai outros casos, como, por exemplo, cando se trata de peixes ou de paxaros, non? Engallolados e así, nos que claramente é imposible que ese animal estexa a viver unha vida feliz, non? Entón, claramente, está a ser danado por ese uso. No que atinxe aos outros casos, os casos de cans e gatos, o que acontece é que, mesmo se, en toda unha serie de casos, estes animais teñen unha boa vida, en xeral isto non é así. E isto non é así, entre outras cousas, porque, na medida en que non sexa ilegal a reproducción a propósito destes animais e mesmo a súa venda, pois o que vai a continuar vai ser habendo un grande número de animais que van a continuar vindo ao mundo para sofrer, simplemente, para ter mortes prematuras, non? No noso contexto, no caso dos cans, isto ademais vai vencellado ao seu emprego na caza. Entón, ante isto, unha posición mantida no ámbito da defensa dos animais é que sería desexável que estes animais deixaran de existir. E mesmo a extinción destes animais sería positivo, porque a grande maioría destes animais veñen ao mundo para padecer.
É verdade, por outra banda, que existen certos estudos, por exemplo, parece ser que na China, que ten habido en anos recentes un aumento moi significativo do interese na defensa dos animais, pois hai certos estudos que vencellan isto tamén ao feito de que moitas persoas pois, conviven con estes animais. Non? Mas, en conxunto, parece que o uso de cans e gatos para múltiples fins, en conxunto, é negativo para eles. Son máis os que padecen vidas terribles que os que padecen, que os que teñen boas vidas. No que atinxe a cada quen aquí das persoas que estamos, pois obviamente digamos que a resposta sería baixo ningún concepto comprar ningún animal, nen adquirir algún animal de alguén que os reproduza, nen moito menos reproducilos, e si en todo caso promover a adopción de animais en canceiras e refuxios, non? Penso que iso sería o que podría respostar a túa pregunta. Grazas. Muy, muy interesante el tema. A mí me plantea dos cuestiones que me parece que son clave. Una es la separación que existe entre nosotros y ellos, en el sentido más amplio posible de qué significa nosotros y qué significa ellos. La segunda cuestión es, ¿tenemos nosotros posibilidad de ponernos en el lugar de ellos? Entonces, sobre la primera, se me ocurre una reflexión. Nosotros, lo has puesto muy bien ahí en tus diagramas, nosotros se supone que estamos dentro de un círculo o separados por un muro de ellos. ¿Nosotros quiénes somos? Nosotros somos los explotadores y ellos son los explotables. No voy a decir los explotados, sino en principio los explotables. Es decir, todo lo que queda fuera de nuestro círculo pues puede ser motivo de depredación. El problema de la depredación es que la forma perfecta de depredación no es, digamos, la muerte de la víctima, sino el parasitismo. Es decir, cómo mantener una estructura en la cual el parasitado no muera y permita que yo me alimente continuamente de él. Eso, a fin de cuentas, es lo que sostiene las sociedades. Las sociedades se mantienen mientras hay un equilibrio y los explotados pueden seguir siendo explotados indefinidamente. Esto, que vale para las sociedades, vale para los imperios, vale para las naciones y vale también para nuestra relación con la naturaleza. En estos momentos, pues la naturaleza que es explotable, estamos en peligro de dejar de ser parásitos de ella porque nos la podemos cargar sencillamente. Entonces, la cuestión como sociedad es cómo mantenemos nuestra relación con la naturaleza de manera que podamos mantener la naturaleza. Eso nos coloca a nosotros como nosotros los humanos, que somos los principales de distinta manera y con distintas explotaciones internas, también los explotadores de esa naturaleza. Yo creo que ahí está uno de los puntos clave de la cuestión de cómo tratamos nosotros a los animales y cómo tratamos en general a todos los seres vivos. En segundo lugar, la otra pregunta que yo me hacía es, ¿tenemos capacidad para ponernos nosotros en el lugar de ellos? Pues unos tenemos más capacidad que otros. Efectivamente existe un nosotros sin los otros, que es el nos majestático, nos el papa o nos el catedrático, que excluye a todos los demás y todos los demás están por debajo de él. Pero bueno, eso se reproduce a distintas escalas. Hay sociedades en las cuales pues una casta pues es el nosotros y el resto son ellos, que son los explotables, y la sociedad será estable cuando los explotables no se mueran, literalmente. Una sociedad esclavista o una sociedad de castas o una sociedad de clases, sencillamente. Luego, en relación con los animales, pues tenemos un poco esa misma relación. Ahora, me gustaría plantear también la segunda pregunta. ¿Qué capacidad tenemos nosotros para ponernos en el lugar de ellos? Evidentemente, en muchísimas ocasiones, nosotros no nos ponemos en el lugar de ellos.
Pero en la vida cotidiana, tú mismo pusiste el ejemplo del botón rojo. Si apretando el botón rojo yo me lo paso bien, lo que ocurra por fuera, pues no me importa, incluso está bien. Y eso socialmente funciona. Funciona a nivel individual de algunos individuos muy ególatras, pero funciona sobre todo socialmente. Por ejemplo, cuando la fiesta de los toros está socialmente admitida, pues yo me divierto aunque el toro sufra, efectivamente. O como en el chiste aquel de Kassen, cada vez que respiras muere un chino, respira 7 veces, ya me he cargado a 7. ¿Por qué? Pues porque me lo he pasado muy bien cargándome a 7 y respirando. Eso que nosotros ahora lo vemos desde un nosotros actual, vemos que está muy mal, pues en otras sociedades la gente iba a ver las ejecuciones públicas y lo pasaba muy bien. Lo pasaba muy bien viendo sufrir a otro. Y Santo Tomás de Aquino decía que uno de los placeres o una de las satisfacciones que iban a tener los bienaventurados es ver sufrir a los condenados en el infierno. Es decir, ese es precisamente la dificultad de ponerse en el lugar de los otros. Pero para ponernos en el lugar de otro, en el reino animal, vamos a decir, tenemos la dificultad de que el otro sea muy diferente de nosotros. Si el otro es muy parecido a nosotros, si podemos establecer una comunicación, podemos hacer lo de aquella comunidad de comunicación de que hablaba el filósofo de la escuela de Frankfurt, Appel. La comunidad de comunicación. Nosotros somos la comunidad de comunicación. Y eso tiene una gravísima dificultad también, que es, por ejemplo, que es mucho más fácil comunicarme con mis semejantes que con los demás. Y ahí hay también incluso un problema de escala, porque me es muy difícil ponerme a la escala de una abeja o de una mosca y me es mucho más fácil ponerme a la escala de un perro. Es decir, ahí hay varios problemas implícitos y yo creo que lo único que podemos hacer es pensar que nosotros somos la especie, efectivamente, somos los humanos, que alrededor, que por fuera de nosotros hay todo un ecosistema o un conjunto de ecosistemas que no podemos ni debemos modificar, que no podemos ni debemos controlar y que debemos llegar a un nivel de explotación de esa naturaleza que no la mate. Gracias. Muy bien, gracias. Vale, pues voy a intentar entonces, voy a hacer un par de comentarios, así voy a intentar ser breve con respecto a las cuestiones planteadas. En primer lugar, yo diría que uno concordo con la visión de las cosas según la cual hay un grupo que é o grupo dos seres humanos, que é o grupo que somos nós, e logo ao noso redor está o resto do que existe, sexa tanto para explotalo como para respeitalo. ¿No? Entón, aí pois, están os distintos ecosistemas, do cal están os animais. Eu non concordo con esa imaxe. Eu non concordo coa relevancia da barreira da especie. Eu creo que o grupo ao que, por exemplo, no meu caso, eu máis esencialmente pertenzo, non é nen o grupo das persoas que viven no meu enderezo, nen o grupo das persoas que traballan onde eu traballo, nen o grupo das persoas que falan a lingua que eu falo, nen o grupo dos individuos que pertencen á miña especie, nen o grupo dos individuos que pertencen ao xénero humano, non? A fin de contas, ainda que se fala da especie humana, realmente a especie Homo sapiens. Somos unha das especies da humanidade. O que pasa é que os outros seres humanos pois extinguíronse. Non? Eu non pertenzo esencialmente a ningún deses grupos. Son clasificacións secundarias. O grupo fundamental ao que eu pertenzo é o grupo dos seres sentintes. A sintiencia sería a miña patria principal nese sentido, ou matria principal. Porque é a distinción máis fundamental que hai. Non hai unha diferencia tan fundamental entre aquelas persoas que falan como a min e aquelas persoas que non falan como a min, non? Ou as persoas que pensan ou como a min ou que moran onde eu moro, non? Mas, por todos os motivos, que non vou voltar a repetir agora, non? Que vimos antes na presentación, o feito de ter experiencias propias, de ser capaz, polo tanto, de sofrer, de que te afecte aquí lo que pasa ao teu redor, non? Iso que eu dicía que é o moralmente relevante, iso sí que delimita un grupo verdadeiramente importante, non? Entón, se hai un nós,
o no somos todos todas e todes que pertencemos a ese grupo, ¿no? Entón, nese sentido, non hai motivo para establecer esas fronteiras dentro del, e é por iso que si fago esa focase, esa división entre o noso que nos rodea, os animais non están dentro do que nos rodea, están no noso grupo connosco, ¿no? Ese sería o primeiro comentario que eu faría. Logo, sobre a segunda cuestión, o da capacidade de pornos no seu lugar, penso que é máis doado do que parecería a primeira vista. Por qué? Porque realmente polo menos para as tomas de decisións que temos que facer sobre como viver, como comportarnos, como acerca do resto, o que se nos require non é poder facernos unha idea exacta de que clase de estados mentais ten outro individuo, non? Senón máis ben simplemente de comprender feitos moi básicos sobre como lle poden afectar aquelas cousas que lle facemos. O sea, eu non teño que imaginar exactamente como ve o mundo, pois eu que sei, unha vaca ou unha pita, para perfectamente darme conta de que fervela viva ou despelexala viva nun matadoiro é un dano para ela. E iso é o que abondo, non? E eu podo facer perfectamente unha comparación, non, entre cal é o disfrute que eu recibo por danar este animal e cal é a magnitude do dano que padece o animal, mesmo se eu non teño unha idea exacta de como son as súas experiencias, máis ou menos podo facer unha consideración máis ou menos fiável de que o dano ten unha magnitude grande, ten unha magnitude maior do meu beneficio. Penso que iso, para os efectos do que estamos a falar aquí, sería abondo. Sen demérito de todas as puntualizacións que vostede ou que ti fixeches. Seguimos tenendo o problema de trasladar a nosa escala as percepciones dos seres que están abordados. Sí, está claro, mas, no entanto, o que quero dizer é que, na práctica, non é un obstáculo que impida que poidamos tomar decisións relevantes de cara á súa consideración e que na práctica non poidan servir de justificación a prácticas como o abandono da súa explotación. Sí, hola, bons días. Hola, que tal? Son afirmacións que creo que son absolutamente certas, non? Afirmacións, por exemplo, do estilo de a Revolución Socialista será feminista ou non será. A Revolución Socialista será ecologista ou non será. É impensable un socialismo sin feminismo ou impensable un socialismo que non sea ecologista. Entón, me pregunto si cabería exigir tamén o socialismo para pensar o socialista que sea antiespecista. É dicir, poderíamos decir é impensable unha sociedade socialista que non sea ao mesmo tempo tamén antiespecista. E ten tamén outra cara, porque hai quen pensa, non é o tema de debate agora, pero hai quen pensa que é pensável un capitalismo verde, ¿no? Entón, a esa outra cara, tamén trasladada ao tema actual, ao tema que nos toca agora, é pensável un capitalismo antiespecista. É dicir, o antiespecismo ten contido de clase ou non, ou é algo transversal? Pregunto. Gracias. Eu penso que todo é pensável. Iso de partida. Logo, a cuestión é se é posible. Eu penso que é perfectamente posible un socialismo sexista e é posible un socialismo non ecologista, é perfectamente posible. O que pasa é que podemos considerar que sería un socialismo injusto. Podemos considerar que unha persoa que defende unha posición socialista faino porque ten unhas motivacións de xustiza, ten unhas motivacións en última instancia morais, que esas motivacións poden levála tamén a considerar que hai outras injustizas que tamén deberían ser tratadas. Pode ser que o mesmo aconteza no caso do antiespecismo, que unha persoa, por rexeitar diferentes injustizas, pois sexa antiespecista e tamén sexa socialista, ou defenda algunha outra clase de posición. Do mesmo xeito, alguén pode ser antiespecista e pode dicer, por exemplo,
os seres humanos son os opresores e entón eu non me vou preocupar coas injustizas que os distintos opresores se causan entre sí, eu vou me preocupar únicamente co que lle acontece ás víctimas do especismo. Sería outra posición posible. Outra posición posible tamén de feito pode ser que alguén defenda unha concepción antiespecista e que a tente combinar, pois, efectivamente, pois, cunha defensa do capitalismo ou cunha sistema, unha defensa de unha clase de sistema mixto, non? Como o que temos agora, que é un pouco capitalismo con algunhas trazas de socialismo e con, logo, un pouco a lei do máis forte, que iso non é capitalismo, é simplemente chega o máis forte e fai o que quera rompendo calquera regra de xogo, se xa socialista ou se xa capitalista ou se xa do tipo que se xa. Entón, eu creo que todas esas combinacións son perfectamente posibles. Non hai unha incompatibilidade entre ninguna desas posicións. O que acontece é que logo, cada quen, en función das súas convicións morais, optará por un tipo de combinación ou outra. Sí, a respecto da pregunta anterior de Manuel Anso, é que non entendo que a túa contestación. Uh-huh. Non sei se é unha cuestión moral que podas asumir a opresión, non sei, das mulleres ou da clase obreira ou dos animais non humanos e non outro tipo de opresións. Non sei se hai unha interdependencia ou un sistema de explotacións de determinada forza de traballo ou dos animais como mercadorías ou como alimento, como... Eu creo que non sei se pode ser antiespecista e non entender as opresións que están sufrindo pues, non sei, a clase traballadora, os nenos que están esclavizados, a violencia contra as mulleres. Creo que igual, non sei, desde posturas, estou pensando en Donna Haraway, que fai un continuo entre os animais non humanos e os humanos, bueno, de explotación e que, además, existe características comuns de esa explotación de privar de recoñecemento aos animais ou ás mulleres ou a outras razas de recoñecemento dunha determinada humanidade para poder explotar. Non sei, creo que non é solamente unha cuestión moral de cale a túa decisión, sino que esos de opresión son máis liberadores para o maior número ou para o planeta. Non sei se me expliquei. Sí, vamos a ver. En primeiro lugar, a pregunta non foi pola miña opinión. Eu creo que as injustizas están mal e as injustizas deben convertirse en todos os casos. A pregunta foi se era pensável iso. E eu creo que perfectamente pensável. Pode ser, pero eu creo que sí é socialismo e creo que sí, por exemplo, é feminismo. Porque, por exemplo, a inmensa maioría das persoas que teñen loitado contra as injustizas padecidas polos seres humanos, a inmensa maioría son e eran especistas, naturalmente. Significa iso que a inmensa maioría das feministas, por exemplo, non eran feministas? Non, claro que eran feministas. Significa eso que a maioría da xente que tentou loitar por unha sociedade pois onde non houbera outro tipo de explotación, outro tipo de dominacións racistas ou de clase ou de outro tipo, que non o estaban a facer? Non, eu creo que sí que o estaban a facer. Non obstante, estaban cometer outras injustizas, estaban a cometer injustizas contra os animais. Entón, claro, aquí o problema temos que non podemos ter unha asimetría. O sea, unha persoa, por exemplo, que por exemplo, sexa especista, ¿no? E que rexeite, combata, de feito, injustizas contra os seres humanos, esa persoa non está a combater contra esas injustizas. Eu creo que iso non é o correcto. Sí está a combater con esas injustizas. Agora, se iso é así, entón eu podo concebir perfectamente un caso oposto no que unha persoa combatese o especismo malia ter unha actitude de indiferencia cara ás injustizas cometidas entre os seres humanos. Pois,
por los motivos que se echan. Puse un exemplo, ¿no? Porque considero que son todos eles opresores, e xa está, ¿no? O sea, non estou a falar do que a min me parece máis adecuado ou non, sino estou a tentar facer un análise máis ou menos do conxunto de posicións que poda haber e en que medida poden ser consistentes ou non. Claro, se unha persoa non pode ser antiespecista, se non rexeita, por exemplo, injustizas humanas, entón teríamos que ter negado que a práctica totalidade de todas as persoas que loitaron contra as injustizas humanas o estaban a facer porque eran especistas. E a min isto non me parece aceitado. Creo que todas esas persoas sí que estaban a loitar contra esas injustizas, sí que eran feministas, etcétera, etcétera. Hola, bo día, grazas pola presentación e pola xente que organiza isto. A miña pregunta é pragmática no sentido de, obviamente, entendo a tua posición de que todos estamos nunha categoría que é sentinte e, por tanto, entendo que pragmáticamente somos iguais, todos os sentintes. Entón, ao mesmo tempo, hai certos animais cos humanos que teñen relacións simbióticas, no sentido, por exemplo, o cadelo co humano, que entendín a tua posición de que, obviamente, non ten unha vida feliz nen... O sea, dependen de nós e, por tanto, nos decidimos. Pero eu teño entendido que a nivel evolución histórica sí que medianamente elixiron estar con nós, ao mesmo tempo, por exemplo, un tigre polas súas características tamén biolóxicas e tamaño que fose, tivo outra deriva evolutiva. Entón, vendo que dixeches que non entendes esa relación e que non deberían existir, por exemplo, esa evolución a razas, por exemplo, que decidimos nós, por tanto, deberían extinguirse, por lo que entendín que dixeches, ou, por exemplo, as pitas, tal como están evolucionadas todo isto. Vale, a miña pregunta pragmática é, na vida salvaxe, como decide o humano se os animais non son iguais, se non se poden comunicar, como decía aquí o meu compañero, non poden comunicar as súas decisións, nin o que necesitan exactamente. Entón, como o humano elixe, como vacuna, que vacuna. É dicir, hai unha población de que se animais nun sitio. Como decidimos nós como queremos decidir iso? Non sei se me estou explicando. Uh-huh. Pero un pouco pragmáticamente como se elixe, porque ao fin e ao cabo somos os humanos, a nivel paternalistas que seguimos decidindo como uh-huh. como fan. Entón non sei se tes unha opinión sobre isto. E grazas. Vale, grazas. Ben, con respecto á primeira cuestión, a orixe de algo non ten por que ser relevante para a avaliación que fagamos da clase de fenómeno no que ese algo se convertiu. Entón, eu non sei, e non creo que ninguén poida saber realmente con moita claridade como foi exactamente o proceso no que os seres humanos acabaron tendo como animais domesticados aos cans. Mas sí que sabemos que a día de hoxe, para a grande parte dos cans, en conxunto, é algo que é perxudicial para eles. Non? Non para todos, pero en conxunto, para a maioría, eu. De maneira que, se ti o avalías, se a única decisión posible aí fose que continuasen a existir ou que deixasen de existir, para os cans sería mellor deixar de existir. O que pasa é que no mundo real as cousas non funcionan así, senón que na práctica pois haberá múltiples decisións que se fagan e a cousa poderá ir por unha vía ou poderá ir por outra vía que non será de extinción completa, pero sí que se poden tomar medidas que reduzan significativamente o número deses animais que hai e que, por exemplo, pois impliquen a ilegalidade da súa compraventa, da súa reproducción, etc. ¿No? Ben, logo, no que atinxe a segunda pregunta, pois, acho que respostaría un pouco o mesmo que respostei a cuestión antes feita por outra persoa aquí. Diría que nós non temos que ter un coñecemento exacto de que clase de cousas ten na cabeza cada un dos outros individuos aos que afectamos coa nosa praxe para podermos tomar decisións máis ou menos informadas. O mesmo acontece cos seres humanos. O sea, nós non sabemos exactamente que preferencias teñen todas e cada unha das persoas que nos arrodean, que intereses teñen. Con todo podemos facer estimativas máis ou menos razoables, ¿no? De se si os vamos a afectar positiva ou negativamente cos nosos actos.
E o mesmo acontece no caso dos animais non humanos. Entón, unha doenza que causa unhas dores moi significativas e que acaba coa tua morte moi axiña, parece que vacinarte contra ela sería positiva. Quer isto dicer que as iniciativas que se están xa a levar para frente a día de hoxe son as mellores para axudar os animais? Obviamente non. Obviamente non, porque, en primeiro lugar, son levadas adiante, en moitos casos, por intereses antropocéntricos, mesmo que coincidan, ás veces, o interés antropocéntrico e o interés dos outros animais. En segundo lugar, porque mesmo cando non son levadas adiante por intereses antropocéntricos, son levadas adiante só por certos grupos moi reducidos. Fai falta, polo tanto, crear moito máis conciencia e levar adiante un traballo de concienciación. E, en terceiro lugar, porque tamén fai falta traballar máis para crearmos un corpus de coñecemento máis vasto que nos permita tomar esas decisións do mellor xeito posible. Nese sentido, pois, tense defendido o desenvolvemento dun ámbito de estudo que podría ser parello, por exemplo, que existe no ámbito da bioloxía de conservación, que se ten chamado, ás veces, de maneira un pouco tentativa, pois, bioloxía do benestar, en a que o termo benestar é un pouco problemático tamén, pero sería un traballo na intersección entre, por exemplo, ciencias da bioloxía, ciencias veterinarias, para aprender mellor que o que é mellor para os propios animais, non só os que son explotados polos seres humanos, senón tamén os que viven no mundo salvaxe, non? E para informar esas accións motivadas, digamos, polo desexo de facer o que é mellor para eles, non o mellor para nós. Ola, bo día. Eu coido que os animais deben de ser considerados como próximo. A natureza mesma debe de ser considerada como próximo e o próximo merece todo o respeto. Ben, o que chegou a expor a miña dúbida. Unha plaga é algo natural ou é algo contra a natura? Se é contra a natura, pódese combater con medios violentos, digo, un inseticido, o que sei. Hasta aí. Unha plaga? Imos ver. En primeiro lugar, que algo se xa natural ou que non se xa natural non debería ser considerado como relevante de cara á actitude que teñamos que ter cara a iso. Logo, en segundo lugar, as pragas normalmente son unha mistura de ambas cousas. Teñen unha componente natural e teñen unha componente tamén de causalidade humana, porque os humanos, pois, ao mexer nos distintos ecosistemas, pois, son os principais artífices normalmente diso. E entón, pois, sobre a base diso, penso que como habería que actuar sería do mellor xeito considerando os intereses de todos os individuos sentintes. Por exemplo, cando estamos falando de pragas de parásitos, pois aí estamos ante un problema, porque que é o que acontece se, por exemplo, se os parásitos non son sentintes, pois nada, pero que acontece se, por exemplo, alguén pensa, no, e que pasa, que acontece se os parásitos sí son sentintes? Ben, mas malia iso, se a praga continúa, vai chegar un momento no que vai ser peor para os propios parásitos, porque xa non van ter a quen parasitar, de maneira que, canto antes se free iso, vai ser mellor. É como no caso dos cans, a existencia deses animais vai ser negativa para eles mesmos, ou polo menos para ser accións futuras. Non? Ese sería un punto que se podería facer aí. Se o que se chama praga, por así dicilo, é a outros seres sentintes, que non son parásitos, seres, por exemplo, imaginemos, como pode ser, cando se fala de pragas, eu que sei, de raposos ou de coellos ou algo así, non? Pois eu creo que aí o que debería optarse sería por medidas ou menos lesivas para eses animais posible, non? E de facto, pois hai xente traballando, por exemplo, no ámbito da contracepción para animais, contracepción que se pode administrar oralmente. Isto ten sido bastante investigado, por exemplo, no caso de aves que viven en entornos urbanos, como a pombas, non? Tamén no caso de cervos e outros animais, pois esa sí sería unha solución desexável. De novo, mas entendo que é un problema complexo. Ola, unha pregunta. Entendo que a túa tese é respetar os seres sentintes. Pregunta,
¿Consideras que teñan a mesma dignidade moral os seres sentintes humanos que calquera outro ser sentinte? Un breve momento. Veso que te acostumas a facer experimentos mentais, un moi burdo e moi simple. Tú eres o que manexa as agullas dunha vía do tren. Ven o tren. Pola vía A va a atropellar un can, pola vía B va a atropellar un ser humano. ¿Dubidarías? Gracias. Vale, moi ben, grazas. Eu creo que o termo dignidade moral é un pouco problemático porque non está claro que significado ten, porque diferentes persoas empregan un sentido moi distinto para nomealo. Vou responder a pregunta, mas antes gustaríame saber exactamente a que lle chamas de dignidade moral e se é identificável con algo empíricamente comprobável. Pois simplemente, no teu caso, digamos, no teu paradigma, o mesmo dereito a non sufrir unha morte violenta, por exemplo. De acordo, entón, dignidade moral, entendo que unha cousa que nos atribuímos, que o que fai é que mesmo se dous individuos teñen un mesmo interese, un interese do mesmo, con mesmo peso, por exemplo, o sofrimento dun individuo durante 5 minutos e o sofrimento do outro individuo durante 5 minutos, nos empregamos o concepto de dignidade moral para considerar que o sofrimento exactamente igual deste individuo conta máis que o deste. Se así, eu creo que ese termo non é un termo adecuado en ética e un termo que deberíamos deixar de lado. Creo que o que fai é introducir, digamos, un comodín para facer aquilo que nos interesa máis facer, pero sin ter un correlato claro con aquilo que está en cuestión, porque, en última instancia, se o que aquí está en cuestión son 5 minutos de sofrimento deste individuo, e aquí está en cuestión 5 minutos de sofrimento deste individuo da mesma intensidade, cualitativamente iguais desde o punto de vista da súa experimentación, teñen que contar igual. É arbitrario apelar a calquera outra clase de concepto moral para considerar que un sofrimento conta máis do que outro. Entón, esas nocións como o de estatus moral, que ás veces se emprega tamén, creo que son inadecuadas e que en ética debemos rexeitalas. Dito isto, se a cuestión aquí é se teño que decidir entre salvar a vida, por exemplo, un can ou dun ser humano, pois o que teño é que ver os intereses en cuestión. Podería considerar só os intereses dos individuos directamente afectados ou os intereses dos individuos indirectamente afectados. Entón, igual non é a mesma decisión se, pois, por exemplo, ese ser humano pois é calquera de nós ou se ese ser humano algunha persoa na que poden imaginar, non sei, algún expresidente de algún país ou presidente de algún país ou alguna persoa que, si continúa estando viva, vai causar un dano terrible aos demais, ou unha persoa que, en cambio, si continúa estando viva, vai causar un grande beneficio aos demais. Esas serían outro tipo de consideracións. Imos supoñer que non estamos en situación de facer ninguna desas clases de consideracións de telas en conta indirectas, que únicamente só podemos considerar directamente os individuos que están aí. Nese sentido, aquí un argumento pode se dar, disculpas, en relación a que os seres humanos pois viven máis tempo que un can, ese cadra poden perder máis pola morte que o can, e entón, nese sentido, o que sería máis axeitado aí sería salvar a vida do ser humano. A vida, porque o interese en vivir, non porque teña unha dignidade moral ni nada así, senón porque o interese en vivir do ser humano é maior. Mas imaginemos que non fose así, imaginemos que non é o interese en vivir, imaginemos que é unha dor exactamente igual e que non temos motivos para pensar que esa dor logo vai a causar efectos secundarios, non? E teño que elexir entre causar unha dor exactamente igual a un ser humano ou unha dor exactamente igual a un can. E a dor do can vai durar máis. Nese caso, eu considero que é especista causarlle a dor ao can simplemente porque é un can. Habería que causarlle a dor ao ser humano, porque é unha dor menor. E non o facemos porque temos este pensamento especista que antes dicía. Pero, en realidade, a pertenza a unha especie ou a pertenza a un determinado grupo non é un criterio para tomar unha decisión deste tipo. Sería a resposta que daría a esta cuestión.
Genial, ya podemos descansar. Ya podemos irnos para casa. ¿Cuánto tiempo nos quedaba? No mucho, ¿no? Ah, bueno, estupendo, pues mira. Pues si no hay más cuestiones, ya está, oye, descansamos y genial. Nada, pois nada, lembrar que hoxe ás 4:30 se pasará o vídeo que Atilio Borón tivo a ben enviarnos, ¿no? para que viramos. Entón era recordar iso. Nada, grazas por asistir, grazas a Óscar, e pois nos vemos ás 4:30, senón ás 5 na seguinte conferencia. Bueno, pois moitas grazas a vos, pola miña banda, grazas ás persoas que estades aquí.